Apenas o Castelo foi o lugar oficial para a presentación da 37ª Feira do Viño de Amandi, que se celebrará en Sober os días 8 e 9 de abril. Serán 22 as adegas que presentarán os seus viños nunha das grandes citas co viño na Ribeira Sacra, que terá este cartel como reclamo. A obra é do monfortino Carlos Quiroga e resultou escollida nun concurso que se presentaron preto de 40 propostas. Siempre me chamou moito a atención, porque me pareceu algo bastante duro que é a viticultura de allí da zona. Entonces, a min, sinceramente, pois admiro bastante o que é a xente esta. Entonces, como motivo principal, quixen poñer un cosechero de allí da zona en representación de todos os que son os colleiteiros todos de allí. Máis que nada é un pequeno homenaje ao traballo que fan, que moitas veces non é reconocido. Sinceramente, pareceme un dos máis duros e máis bonitos que hai. A feira concéntrase nunha fin de semana, pero as actividades paralelas do xa instituído mes do Amandi deron comezo. Un nutrido grupo de adegueiros acompañou os responsables municipais para difundir a intensa programación que ten como eixo central o viño. O día 16 de marzo vai haber unha xornada de maridaxe na Escuela de Hostelería de Rosende, neste caso con castaña de Galicia. A Indicación Xeográfica Protexida Castaña de Galicia colabora e vanse facer pois, en torno a 10 platos con castaña e viño, e despois farase un maridaxe con eses produtos e o viño da Amandi. O 18 de marzo vaise presentar unha asociación de apicultores da Ribeira Sacra que vai ter a sede en Sober. Entonces son apicultores do Concello de Sober, que moitos deles teñen as colmeas cerca de viñedos. A cata comentada deste ano estará dirixida polo sumiller Humberto Loureiro e terá unhas destinatarias moi especiais. Está destinada a mulleres embarazadas. Diremos o motivo, pois porque o mellor, dices, as mulleres embarazadas non poden beber viño ou non deben beber viño. Incluso vai vir a propia a ginecóloga. As mulleres non deben de beber viño, pero poden saborealo e apreciálo. E dícese que as embarazadas teñen os sentidos máis desarrollados. Entonces tamén é, para o sumiller que vai dirixir, como dixo, pois é interesante ver como, no caso de unha muller embarazada, pois ten os sentidos máis desarrollados, a ver, aprendelas a disfrutar do viño, non a emborracharse, pero poder disfrutar simplemente catando viños. Durante as actividades da biblioteca preparase unha saída cos nenos o viñedo experimental dos Chancís, para o que xa hai novos proxectos destinados a beneficiar os viticultores da zona. Xa pro 1 de abril está prevista unha completa xornada técnica baixo o título A imaxe dos viños. A importancia do etiquetado, diseño, normativa, tendencias e ferramentas. Fixerase nunha ocasión algo parecido a través da estación de Leiro e este ano vaise repetir porque consideramos que é importante, vai estar dirixido por Vino Sacra, que é unha empresa da comarca que alevan, neste caso, os humiliares da zona. O día 6 de abril a Estación Enolóxica de Galicia vai a facer en Sober unha xornada técnica, neste caso vai ser Estrategias de Control do Mildeu na Vide. Todos os anos nos traen algo e este ano quixeron traer o tema do mildeu porque considerase que é a principal enfermedad que afecta aos nosos viñedos. Entón, van vir técnicos de todo o Estado, de estacións de viticultura de outras comunidades, explicarnos durante unha mañá estrategias que siguen neses sitios ou a estrategias novas que se poden a seguir en Galicia. O 1º de abril tamén se iniciará un concurso de talla con motoserra que será visible para os que pasen por Sober a partir dese día. Xa a fin de semana da propia feira a vila enxerase de actividades da mañá á noite. A apertura coa corta dunha cepa será o sábado 8 ás 12 da mañá a cargo da Adega Mezquita en lembranza do seu fundador.
Haberá precata, música tradicional, non faltará a banda de Sobere pola noite a partir das 10:30 e coas adegas a pleno rendemento terá lugar un concerto dos Gin Tonis e a actuación dunha coñecida artista galega destacada que se confirmará nesta semana. O domingo, acompañados en todo momento da animación musical, celebraránse actos como o pregón do que tamén se confirmará o persoeiro e a cata oficial e entrega de premios. Actividades paralelas como exposicións, material promocional e, como sempre, a gastronomía complementan a cita co recoñecido Viño de Amandi.